Merabu. Moitas grazas. Bueno, eu penso que foi un partido que gañamos dende a defensa. Na primeira parte estivemos ben, pero na segunda estivemos quitando erros puntuales. Penso que moi ben, moi ben, moi ben, moi ben. Ofensivamente, na primeira parte estivemos moi mal, porque penso que caímos nas súas trampas. O marxe de meter máis ou menos, non tivemos paciencia, estamos moi ansiosos, moi nerviosos, demasiado. E penso que só corrixemos na segunda parte, tivemos moita máis paciencia, escollamos os tiros, xogamos con máis calma, e eso, apoiado polo bo traballo que fixemos atrás, que penso que foi a clave, bueno, pois ao final valíunos para coller unha vantaxa que foi definitiva. Se aleja algún fantasma, si que o sabía, non sei, pero que vemos isto un pouco máis longe, sí. Día que había un rebumbio, pero... Eu xa dixen outro día na previa que non sei que rebumbio pode haber cando vas 3-3, non? Cando acabamos de empezar e penso que todos temos que ser moi conscientes do difícil que para nós gañar un partido na Liga Endesa, o duro o que nos exixe. Iso é que non podemos esquecelo. Bueno, o que che podo dicir é que nós non tiñamos ni ningún fantasma ni nada. Estamos ledos pola vitoria porque xa suda a coller confianza, a seguir mirando para adiante, pero vamos, penso que vamos, no que dentro do equipo, dentro do club en absoluto, non? Moncho, sobre todo que foi na primeira parte, hai un momento, sobre todo con a presencia de Dani Miller, sí. O equipo, cando vai balón dentro do equipo, ten un ataque máis probado. Sí. Logo, do que falamos aquí, ese pequeno atasco que se monta, sobre todo a primeira parte en ataque, eso te preocupa de que os teus pivos participen menos nos ofensivos? No, máis que ser tan concreto, penso que era un tema xeral, non? Estábamos a tomar tiros moi precipitados, non estábamos a madurar a defensa de eles, estábamos caendo ás veces nesas trampas, non? Nas que che deixaban tirar en situacións nas que máis que aquelo de que tirei porque estaba solo é aquelo de deixarme solo, sabes o que che quero dicir, non? E non tivemos esa paciencia para traballar os ataques, facíamos defensas longas e logo en 4 segundos tomábamos tiros que eran moi difícil de convertir, non? E penso que na segunda parte iso cambiou, non? Que se vemos, soubemos buscar esas avantaxes, xogar con máis tranquilidade, cando recuperábamos un balón podíamos correr, facíamonos, pero senón seguíamos xogando e buscando, non? E iso penso que a diferencia máis aló do xogo dos interiores, non? Bueno, como nomeas a Dani Mille, pois contento porque está a traballar moi duro e moito e bueno, pois pouco a pouco, cando falamos de que ten que acadar experiencia, temos que ser pacientes con él e esperar, bueno, pois os estou ledo por él porque a verdade que fixo un grande partido nos dous aros, non? Tanto de ante, que fixo 9 puntos, se non me equivoco, como nos rebotes e nas situacións que tivo que defender, intimidar, estivo moi ben. Se non hai máis preguntas, sí que sabe. En el lado opuesto, yo creo que nos recordamos un partido en el que Pancho no anotase, ¿no? Lo has visto ahora, si... Sí, pues sí, seguro que hace mucho tiempo que... Bueno, nosotros tampoco tenemos ningún tipo de duda con Alberto. Pues un día está mejor, otros días está peor, ¿no? Y unos días juegan unos, otros días juegan otros. Cuando hablamos al principio de temporada que teníamos 12 jugadores que todos podían participar, pues es una realidad, ¿no? Porque prácticamente en todos los partidos, más o menos, ¿no? Y hoy ha sido solo presencial a Fran o Chagoyen, ¿no? Pero han jugado los 12, quiero decir, ¿no? Y todos pueden entrar en cualquier momento. Y eso incluye a Alberto, como a cualquier otro jugador, ¿no? Javier, partido Moncho. Media que fue el tercero cuarto, ese 22-11 parcial por la Natura Mongús. Pero en todo caso, el último cuarto entró vos, sobre todo en ese posterior, que no entró en todo el partido. Pois sí, tamén é certo, non? Era unha lacra que viñamos arrastrando os últimos partidos, non? E cando tes esas accións tan cómodas e non eres capaz de metelas, pois, claro, entran xas dúbidas, non? E, bueno, pois fomos quen de anotar dúas ou tres que foron moi importantes, sobre todo por como defendían eles, non? Porque cada vez que penetrábamos había 5 xogadores laranxas dentro da pintura e nos permitían esos tiros, non? E temos xogadores que son capaces
de facelo, non? E por eso tamén estou de acordo contigo. E máis no terceiro cuarto, cando empezamos, bueno, pues con un triple en contra de Dani Clark, e se nos poñen casi 10 puntos arriba, e aí sí que fomos capaces de pase niño, non? Manter o nivel defensivo, que ao final, cando tes esa intensidade atrás, non sei por qué, sempre tes máis acerto diante, non? E así foi. Sí, Pavel estivo moi ben, como tantas outras veces, non? Non é un descoñecido para nós, sabemos que traballo fai, e ademais en momentos puntuales, buscando ventaxas puntuales que buscamos como equipo, estivo moi ben, non? E con ese aliu para agora o final, por exemplo, algunha acción de un contra un, e o seu traballo defensivo, bueno, pois cando decimos Pavel de defensa é un epíteto, non? Unha reiteración. El sempre traballa ben, pero tamén penso que estivo moi ben nese momento clave. Rafa e Pavel estiveron moi ben a nivel carácter, animando, apoyando, traballando, por non desmerecer os demais, non? Porque habería que falar un por un e todos traballaron moi ben, pero que Pavel traballe ben no aspecto defensivo non é novidade, non? Pero sí, que o mellor esa ese roubo de balón, a saída do tempo morto, ese traballo que fai no rebote, esa pelexa, pois é moi importante para nós. No, é que ademais durante o partido, non sei se son amigos ou non, o amigo Pique, tú non sei de dúa que os viches, pero con Banco se pasou moita parte do partido. Sí, bueno, pois non... Piando, desquiciando a nivel de... Non son consciente. Sí, non son consciente de que falaran e habería que preguntarle a Pavel. Mira, como levas eso de 50 partidos? Pues moi ledo, como vou a levar, non? Moi ledo. Bueno, o importante máis que eu, porque ao final que eu acá de 50 victorias non é eso, non? Aquí hai moitísima xente detrás de min, 48 son co Obradoiro, e desas 48 os responsables non é Moncho, é todo o corpo técnico, todo o equipo, toda a xente que non se ve. É bonito acadar esas victorias e aparecen no meu currículum, pero eu teño unha parte, hai moitísima parte de moita xente que tamén está de cumpleanos, nese sentido, entonces para eles tamén felicidades.